Ola, chámome Rebeca, vin nova doutro colexio. Que tal todos? Que é isto? Rebeca, non te asustes. Este é o monstro das emocións. Mira, cóxese na barriga unha pajita e según a emoción que che toque, faz un debuxo, unha canción, un poema e con todas esas cousas fixamos estes libros das emocións que vamos ver despois nun vídeo. Pódolle cobrar vida. Rebeca, non digas mentiras. Leva aquí casi 2 meses e non fixo nada. Que sí, con esta manta de aquí, xa verás. Axudádeme. Vibrante, alucinante, excitante, que este ser se convierta nun mutante. Rebeca, xa che dixen que non iba a salir nada. Hai que gritar máis, axudarme. Vibrante, alucinante, excitante, que este ser se convierta nun mutante. ¡Cuidado! Séntate. Hola. Hola, Rebeca. Hola. Hola, Antía. Hola. Gracias, Rebeca, por sacarme de aí. Levaba aí casi 2 meses e nadie me facía caso. Hola. Todos xuntos. Hola. Hola, monstro. Vamos che contar un conto sobre ti. Sobre mí. Sí, sobre os teus sentimientos. Mira, vámoslo ver. Ai, canto te quero, Rebeca. Antía. Pa Noemí, o amor é todo besos. Pa outro neno, o amor é unha declaración. Este neno están compartindo unha pelota. Pa Rebeca, o amor é... No amor é todo posible. Aquí o amor está na familia. Pa outro neno, as mellores palabras é amor. Pa un corazón di que o amor síntese no aire. Pa mamá, dice Sara que mamá, papá e ela son un equipo de amor. Pa Iago, as palabras máis bonitas son amor. Daniel inventou unha nova fragancia, a do amor. Pa min, Para de chorar, que vamos contar o libro da tristeza. Estamos tristes cando nos preocupamos por algo. Cando rompemos algo na casa. Cando vemos malas noticias na tele. Cando perdemos casas. Cando non aprobamos un exame. Cando non podemos saltar de país a outro. Cando non temos onde dormir. Cando perdemos un partido. Cando estamos tristes cando quedamos sós. Cando nos castigan as profesoras. Cando hai que non quere xogar con nosotros. Cando perdemos un fillo noso. Cando nos... que tranquila tô. Eu tamén. Igualmente. Hai
hai que vivir tranquilos. A natureza é un sonido moi tranquilo. A tranquilidade serve para facer os deberes. O monstro sempre está tranquilo. Diego está tranquilo cando chega a noite e non fixo nada malo. Sara, Romina e a tía están tranquilos escoitando música. Aquí hai unha nena que está tranquila cando está sola. Aquí outra que está cando está xogando. E outro cando faz os deberes. Cando están dormindo, Cando bordan. sentado vendo a tele. Patinando, Xogando fútbol. vendo a Bob Esponja, Vendo o seu programa favorito. deitado tranquilo na natureza. Cando estamos todos xuntos. Neste cole teñenlle medo aos fantasmas. Cando as momias, cando teño medo ás momias. As momias que comen os cerebros. O monstro ten medo. Teñenlle medo aos terroristas. Cando están no patio. No, cando están a oscuras. Teñenlle medo aos fantasmas. Cando teñenlle medo ás arañas. Aos tiburóns. Teñen medo que veña para o patio cando están xogando. Aos rayos de tormenta. Cando hai películas que che poñen moito medo. Aos morcegos. A un ladrón. Aos irmáns grandes que lles meten sustos. Cando se queda na súa habitación a soas. Aos bichos. Teñenlle medo aos esqueletos. ¡Que bebé! ¡Saqué un 10! ¡Qué alegría! Neste colo todos somos alegres. Gústanos cando sacamos un 10. Cando ganamos unha competición. Cando estamos de cumple. Cando vemos a Patricio. Cando atopamos un tesouro no fondo do mar. Cando lles damos un agasallo. Cando ven que todos teñen refuxio. E Samuel, contanos este chiste. Que di un montón de erva, un montón de erva? Estamos apañados. ¡Tócame a mí! ¡Tócame a mí! ¡Tócame a mí! Estou enfadada. Levo de primeiro, tócame a min. No, tócame a mí. Non, a min. Tú enfadado. Pode, Xavi está enfadado porque non lle deixan facer o que quere. Gael está enfadado porque seus irmáns non xogan con el. Rubén está enfadado porque non lle deixan ver a tele. Este neno non lle gusta que lle peguen nin que lle insulten. Está enfadado porque lle pegan e se burlan dele. Andrea está enfadada porque non lle deixan ver a tele. Antía enfádase máis na pista. Ayú enfádase Sí, quedou moi fermoso. Podes facer un truco de má? Sí. Claro, E que día é? é o día da paz. E non puñasteis paz por ningún sitio? Non. Que aburrido. Samuel, un pouco de música. Se quitamos a tristeza e deixamos o amor, se quitamos o medo e deixamos a calma, e se quitamos o enfado e deixamos a alegría, ora, dademos todas as mãos e pechad os olhos, aquí a vigila. Pensade no día que é. Dade as mãos, pechad os olhos.
amigos. Eu quería dar un pequeno discurso. É que os pequenos que non se peleen, que non se empuxen nas filas, que saquen boas notas, e aos profesores que hai que ter un pouco máis de paciencia, non rirlles tanto.